Galicia, Asturias, Castela, León e Cantabria, enviamos unha carta á Dirección Xeral de Biodiversidade do Ministerio de Transición Ecolóxica engadíndolle dous motivos. En primeiro lugar, les indicamos que nos salimos, ¿no?, do grupo do traballo do lobo por varias razóns. Primeiro, porque non tiveron en conta as nosas propostas nos diferentes reunións do grupo do traballo e, sobre todo, onde nos indicábamos, ¿no?, as pautas que tiñamos que seguir nese caso. En primeiro lugar, o que entendíamos nos era ter que facer un censo actualizado do lobo a nivel estatal. En segundo lugar, revisar a estrategia actual. En terceiro lugar, bueno, ir xa a traballar unha nova. O Ministerio, de maneira intransixente e de maneira inflexible, fixo todo o contrario. Decidiu de maneira xa inamovible empezar pola estrategia, simplemente co xeto de modificar, ¿no?, o estatus do lobo ao norte do Douro. Polo tanto, esa é unha das cousas que nos tiñamos que trasladarle. En segundo lugar, unha vez que nos remiten un borrador de estrategia o pasado día 8 de febreiro para facerles as alegacións, nos temos que darles un no rotundo. Un no rotundo porque non se tivo en conta para nada, pois nin a experiencia, nin a opinión, nin a xestión das 4 comunidades autónomas que albergamos o 98% do lobo ibérico en España. Por outra banda, nos parece que están de unha maneira tamén moi unilateral decidindo unha decisión de estrategia basándose en experiencias de expertos no lobo, cando en reiteradas ocasións as 4 comunidades autónomas solicitamos, nos remitiran, bueno, quen eran esos expertos. En a propio anexo do borrador da estrategia non aparece. En terceiro lugar, porque están tomando unha serie de decisións dentro da propia estrategia, decisións que están levando a que as propias comunidades autónomas tiveramos que poñer medios materiais e medios humanos cando nos temos esta normativa agora mesmo recurrida ante un contencioso administrativo. En cuarto lugar, non podemos tampouco estar de acordo con esta estrategia, porque esta estrategia non leva aparellada pues, unhas medidas orzamentarias que entendemos debe de levar. Tan só a memoria da propia orde ministerial adxudica 25.000 euros e nos entendemos que non, que ten que haber un orzamento presupuestario, pero para esos 10 anos que va a levar a propia estrategia. Polo tanto, temos que sairnos obrigadamente do grupo de traballo do lobo mentras non se cambie esa situación de falta de acordo, de esa maneira inflexible por parte do Ministerio de Transición Ecolóxica. En segundo lugar, non podemos estar de acordo con a estrategia do lobo que nos está presentando o Ministerio, porque non se adecua á realidade actual nin aos datos reais que temos do lobo en España. Yeah. Yeah. Yeah.